Que sí, mamá. Que non te esqueza chamarme todas as noites. E mira ben que tive esa cidade para acabar a carreira. Así que nada de andar por aí. A cidade non é como a vila. Isto está checheo de descoñecidos. E non piso nada de festas, nin botellóns. Ai, mamá, por favor. Vou vivir na casa da miña curmá. Eu vexo a tele, estamos. E xa sei eu como son os pisos de estudantes. Sodoma e Gomorra. Así que chamasme todas as noites. Non te esquezas de min. Ai, mamá, ainda que quixese... Non me podería esquecer de ti. Cousas peores se viron. Mira o fillo de Margarita que leva anos en chamala. Ma, o fillo de Margarita está preso en Egipto. Xa. Casa que non a chama. Pobre muller. Veña, pregunta de onde queda o enderezo. Vou ao baño. 2 augas e un gin tonic. Papá, un gin tonic ás 9 da mañá. Faime caso. Este vai ser un día deses que os hai que empezar cun gin tonic. Desculpe, estamos buscando a rúa Isabel Gandalla. Detrás desta. Moitas grazas, Agora que veas vivir só para a cidade, gustaríame falar un momento contigo, Sebas. Mira, fillo, eu son o teu padrasto e nunca me quixen meter demasiado na tua vida. Papá. Nada máis que para asegurarme. Vasme falar de mulleres? Sí. Conseguiches que tua nai te deixara vivir na cidade para seguir estudando e non ter que ir a vir todos os días da vida á facultade, pero aquí na cidade Deus te ampare. Has coñecer mulleres. Faite respetar por elas. A ningunha muller lle interesa un home que non impón respeto. Non nos esqueces todo chira ben. Pedro, poustes a copa. Media hora na cidade xa se está emborrachando. Non che digo eu que isto é un perigo. Xa sabedes onde é o enderezo? Sí, está aquí detrás, mamá. Pois arreando. E sabe o que tivo que facer o fillo da Margarita para ir para Egipto? Ai, papá, por favor. Que baixar e subir, 1001 días para descubrir. Sempre mellor ser contigo alrededor, xuntos no cuarto sen ascensor. Dime onde encontrarás na igual que voy a pensar. Que da o corazón, juntos no cuarto sen ascensor. Un cuarto piso e o ascensor non funciona. Sebastián, se a porteira do edificio topa un pulmón, dillo como manda a vila. Egoísta, insensible. Como te atrevas a tirarme outra zapatilla, marcho e non me volves ver na vida. Dixen zapatilla. E isto é técnicamente un zapato. Así que vale, perdote, volverásme ver. Ajá, zapatilla. Espero, Ana, que isto sexa un erro. Douche outra oportunidade. Sen dúbida a mesma zapatilla susodita. Estabas avisada. Marcho. Cando subas trae 2 barras e 3 cartóns de leite de soia. Bos días. Veñen buscando a Lucía? Sí. Hola, eu son seu curmán. Sebas, non? Sí. Eu son Ana, a súa profesora de manualidades. E claro, a veciña. Lucía faloume moito de ti. Espero que todo cousas boas. Sí, moi boas. Eu son Maruxa, nai de Sebas e a tía de Lucía. Tamén lle falou de min? Sí, tamén. Cousas boas. Vaya, cousas
Cousas. Eu son Pedro, o padrastro. Estábamos chamando á porta de Lucía, pero vese que non debe de haber ninguén. ¡Lucía! Foi un prazer. Xa nos veremos. Sebas. Hola, Lu. Tíos, vos aquí? Perdoa por chegarmos un día antes do previsto, pero que te Curmán empeñouse en instarse canto antes para non perder tempo de estudo. Impórtache que entremos. Pedro, colle as maletas. Bueno, non te preocupes, que a miña é parecida. Sí. Eu non creo que exista ninguna forma de vida humana parecida a miña nai. O ascensor... É que tivo unha avaría hai anos e aínda non se reparou. O edificio é un pouco antigo, pero a vantaxe é que o aluguer é barato, Sabe, pero estás todo tan desordenado, muller. Lucía, estas xuntas das baldosas están negrísimas. E dicíame túa nai que eres ordenada e responsable. Isto non fixo máis que empezar. Gústache? Sí. Aquí non vexo tanta orden nin tanta responsabilidade. Se esta limpa para todo, non me extraña que non teñas mozo. Mamá, por favor. Que? Dixen algunha mentira? Dixen, va que non tes mozo. Pois non, pero non é porque teña... Xa, sí. Impórtache que vexamos o resto da casa, Lucía. Vou ir levando as maletas. Cal é o meu cuarto, Lu? É aquel. Antes era do Maite, a amiga da que che falei. Pero como marchou onte, pois aínda non tiven tempo de recollelo. Non sei, o mellor deixou algo esquecido. Ti non te asustes. Non te preocupes. E grazas, Lu. De non ser por ti, seguiría indo e vindo da facultade a vila todos os días. A estes baños a elles que dar un bo repaso. Aquí seguro que se daban as cebolas. Maite deixou algo no seu cuarto. Bos días. Hola, eu son Sebas. Ti? É o mozo de Maite. Pois é cantado. Pero el vive aquí, Lu? Non, el non vive aquí. Fran, eu quedei con Maite en que podías dormir algunha noite con ela, porque por algunha razón que nunca entenderei está namorada de ti. Pero sabe lo que? Que dende onte Maite xa non vive aquí, vive en Inglaterra, cos ingleses. Así que fora da miña casa. Tens que marchar xa. Nese cuarto vai vivir meu curmán. Teu curmán? Sí. Pois que dorma aquí, a mí non me importa compartir cuarto, Abrid a porta se non queredes que tire abaixo. É capaz de facelo, Pero que despechado no baño. A meus pais. Meus tíos. E non quero que te vexan aquí. Por que? Home, un descoñecido en calzóns na casa da súa sobrinha, a responsable. Mira, ti non coñeces a miña nai, pero faime caso. Desaparece se queres vivir. Captado, pero... Que fago? Non podo sair á rúa así, non? Lucía! Xa vou. É que a pechadura ás veces queda trancada. Pois espera que xa desatranco eu. Ai, non, mamá, espera, non, mamá. Menos mal. Quero ver o cuarto onde vai dormir Sebastián. Ese dai, mamá. Sen voltas, mangante. Fora da miña casa. Non miras botar a rúa así, non, Luci? Que será de min? Non me importa en absoluto o que sexa de ti, Veña, Lisca, que non te ves a meus tíos. O cuarto estar non está nada mal, pero está cheo de cousas para tirar.
Hola. ¿Qué tal? ¿Cómo está? Eu son o... É o veciño de arriba que veu buscar sal. Sí, sal. Para as cousas salgadas. Xa sabe, non? E sempre vas pedir sal en Cirodas? Normalmente sí. E ás veces non levo nada. Son naturista. Ando espido por aí adiante. Na miña seita pensamos que é o normal. Deberían de probar a ir en pelotas, en serio. Veña, toma. Iso, por que non nos poñemos en pelotas, Lucía? Veña, Leica, xa nos veremos. Seitas, Pedro. E nudismo. Cousas dos drogados. Sebastián, nada de seitas, oiches? Non, tranquila, mamá. Non. A min este ambiente non che me gusta nada. Vai ser mellor que o rapaz siga vivindo na vila e siga vindo á facultade en autobús. Ai, mamá, son 2 horas de ida e outras 2 de volta. Tia Maruxa, en serio, Sebas vai estar perfectamente aquí. Moito mellor que na vila. Vaya, conste que a min a vila gústame moitísimo, Se na vila houvese universidade, iría estudar ali agora mesmo. Pensades campoñer algún día? Pois tendo en conta que somos 500 habitantes, non sei que che digo. Vamos, Pedro, vamos deixar as maletas no hotel. E ti, Sebastián, vai limpando a casa como te ensinei. Dalle un repaso ás xuntas das baldosas. Sí, mamá. Boas. Que faz aí parado, rapaz? Estou esperando o ascensor. O ascensor non funciona. Oi, onde terei eu a cabeza? Mira, rapaz, 2 palabras. Proxecto, home. Hasmo agradecer. Con Deus. Moi simpático o teu numeriño diante de meus tíos. Só era unha broma. Ademais, menos mal que marcharon, porque pensei que ia quedar no descanso todo o día en gallumbos. Pois non sei que problema tes, porque vergonza moi pouca. Foi falar a fame das ganas de comer. Recórdoche que dentro do meu cuarto se escoita todo o que dis e fas cando tes compañía. Que pasa moi poucas veces, por certo. Un día. Tes un día para buscar outro piso e marchares daqui. Un día? Tes un día? Un día. Como moitísimo, Podes saber que fas ti? Limpo as xuntas das baldosas. Miña nai di que o mellor que hai para limpalas é un cepillo de dentes. Ti tomas algunha medicación? Unha escultura moi bonita. Non ves como progresas? É todo grazas ás túas clases, Ana. Mira que cousiña de criatura, mira que riquinho. Ai, pero non mo espertes que está moito máis bonito cando durme. Moito me gustan os nenos. Mira que guapiño é. Pois nada, Erlinda, ata a próxima clase. Chao, vémonos, Ana. Chao. A ver, ti e máis eu temos unha discusión pendente. Non hai nada que discutir. A miña resposta é non e non quero seguir falando disto. Fin da negociación. Calma. Estou en conexión co cosmos. O carallo. Bos días. Por dicir algo porque non sabe o barullo que teño. Hoxe non che podo vir a clase. Zapatilla. Problemas. A ti entrache na cabeza. Este egoísta insensible dime que non podo ter un canciño. É que eres ter un can? Sí, xa ves, porque agora resulta que... Os cans favorecen as boas migracións, pero unha mascota mantén o equilibrio espiritual, imbécil. Ademais, gustaríame coidar dun canciño. A unha sentalle ben sentir que alguén a necesita. Os cans ladran pola noite e eu madrugo. Eu teño un traballo serio que me obriga a madrugar. Eu tamén teño un traballo. Traballo? Dar clases de... iso.
Ven vender seguros comigo. Non aguantabas ningún día. Necesitase disciplina, firmeza, don de xentes. Subichos mo correo. Que ben, grazas, Ana. Estamos falando do can. Vale, cans, os cans. Aquí teño unha lista de pros e contras sobre os cans. Primeiro contra, Ana. Morden as zapatillas. Ti si que vas morder a zapatilla. Fanche compañía. O que non se pode dicir doutros. Xa, pero estoutro non tenche de babas cando entras pola porta. Bueno, ás veces sí, pero eso é outra cousa. E a mí non me tes que levar de paseo todas as noites para facer as miñas cousiñas. Pois debería ilo pensando, porque sabes que? Teño unha información para ti. A zona do váter que debes usar é o burato. Entendes? Dentro do burato. Esa é a clave. E non fora do burato. Dentro, ben. Fora, mal. Ana, non empecemos. Aquí tes un café negro con xeo e dobre de azucre. Grazas. Raúl, presta con casta baleira. E vai seguir baleira, Fran, ata que me pague los 30 euros que me debes. Hola. Hola, apetece tomar algo? Sí, veña, un cortado. Vale, non sei se vos coñecedes. Sebas este Raúl. Sí, vímonos esta mañá. Encantado. Pois iso, Raúl. Un cortado para Sebas e un café con xeo e dobre de Un cortado para Sebas e punto. Ata que me pague los 30 euros, ti non bebes nada aquí. Este Raúl é medio raro, non? Sí, medio galego, medio raro. Sebas, a ti gustache xogar as cartas? Sí, mira para aquí. 2 reis e un as. Apostamos algo a ver se pilla lo as. Se o pillas, 30 euros para ti. E se non o pillas, pois entón... Que che teño dito? Estas trapalladas túas gárdalas pros garitos. Pro meu bar, non. Bom, nin caso, Era unha aposta inocente. Que? Como vai o comezo da vida independente fora da casa materna? Home, ainda me estou aclimatando. Xa verás como nos imos levar caralludamente o mastic cando empecemos a compartir cuarto. Seguro que sí, Fran? Caralludamente, pero sen tocar, Xa me entendes, ti na tua cama e eu na miña. Non confundamos. Pero Lucía dixo que agora que a tua moza xa non vive no piso, tiñas que marchar, Fran. Lucía di moitas cousas. Bla, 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 bla. Pero ás mulleres é mellor non facerlles caso porque cambian de opinión a cada momento. Mira a miña moza. Un día dime que non pode vivir sen min e o día seguinte marcha para Inglaterra, acabar a carreira e deixame aquí colgado. Porque ata que volva, que poden ser meses... En fin, mulleres, ti xa me entendes. Sí. Que me vas contar? Tes moza? Teño nai. Margaret Thatcher. Esa tente atado ben curto, Peor, tenme abducido, atrapado. Hai O que os psicólogos chaman castrado. Non digas esa palabra nunca máis, por favor. Mira, Sebas, tes que facer algo. Esa fixen. Deina convencido de que me deixase marchar da casa para vivir con Lucía. Xa non aguantaba máis na vila. Miña nai... Eu quero a moito. Quero a máis ca nada no mundo. Pero é que é tan... Mira, marchar da casa está ben, pero o que tes que facer é enfrontarte a tua nai, decirlle o que pensas, deixar de mentir. Non sei, eu non minto. Non son capaz. Non és capaz? Non, é un problema que teño. Non son capaz de mentir. Pero ti acabas de decir que lle mentes a tua nai. Queres marchar da casa, pero non llo dis. Iso é mentir. Non. Iso é ocultarlle parte da verdade. Que é diferente a mentir. O que ti queiras. A ver, ti o que queres é emanciparte, non? Sí. Librarte de teus pais. Sí. Pois o segredo é este. Os pais hailles que dicir sempre o que non queren escoitar, aínda que lles doia. Xa sabes, cousas como mamá suspendinas todas,
Ou, papá, as paredes do voso cuarto non son tan gordas como pensaba. Sebas, tu Ana aí chamou do hotel para dicir que non esquezas colgar as camisas. Colgar as camisas. Ai, non pode ser. Non pode ser. Claro que non pode ser. Se non queres colgar as camisas, pois non as colgas. Sebas. Que? Acábanme de despedir da xencia de azafatas. Que? Pois iso, que estou despedida sen traballo. Sen traballo? É dicir, adeus á nómina mensual. E como vas pagar o piso? Onde imos vivir se non podes pagar o piso? Como que imos? Ti non vives no piso. E non podes pensar noutra cousa que non sexas ti mesmo. Muller, en xeral procuro pensar pouco. Ese pouco teño que empregalo en min. Grazas por te preocupares polo feito de que estou no paro. Aquí vai un café pro que paga €1. Cagueina. Pero cagueina. E a ti que che pasa agora? Miña nai puso unha condición moi clara. Deixábame vir para a cidade se vivía no teu piso. Nada de pisos compartidos con descoñecido. Tiña que ser no teu. E se agora o tes que deixar, miña nai ten a desculpa perfecta para devolverme á vila. Eu non quero volver, Lu? Non quero volver á vila. Non deixo o piso, Sebas. Non? Non. Xa buscarei outro traballo para seguir pagando o aluguer. Ai, graciñas, Lu. Non, grazas a ti por preocuparte polo meu problema. Lu. Sebas. A cafeína non che convén nada neste momento. Estás moi tenso. Pero non imos deixar ese café aí, verdad? Sería un pecado. Boa presenza, grandes ingresos, horario flexible. Que faz? Estou mirando as ofertas de traballo. Boa presenza, grandes ingresos, horario flexible. Soa ben. Non. A traballadora non precisa levar roupa de traballo. Pois mellor, muller, poñen eles a roupa do choio. Non, é que neste traballo non hai que levar roupa. Ah, si, soa mal. Lucía, tens que convencer a Diego de que me deixe ter un can. Eu por qué? Iso é cousa vosa. Estouche pedindo axuda como amiga. Eu non podo discutir con Diego. Xa sabes que cando se pon un cabezón a min vai se má... A zapatilla, sí. Exacto. Entón xa non hai maneira. Pero se falas ti con el, anda, faime ese favor. Se non contarelle a todo o mundo iso que xa sabes. O que? Pois eu contarelles que ti... Que ti... Vale. Pareino, pero cando miro os anuncios. Que? Buscando traballo? Sí. E xa teño 4 ofertas, Sí. Pois sabes unha cousa? Eu xa teño traballo. Ti? Pero se ti non traballaches na vida. Pois agora vou non facer. Gústame probar cousas novas. Curiosamente, como teño traballo e teño un soldo, pois podo pagar un aluguer. E como dá a casualidade de que o teu piso queda baleiro porque ti non o podes pagar, pois estou pensando en alugalo eu. Frank, estarás de broma. Quen lle vai dar traballo a un lacazán como este? Ana. Eu marcho que... Resulta que teño que marchar. Ana contratoume para que lle coidara o can. Adestralo, sacalo cando ela non poida, levalo por aí. El leoume, xa sabes como é. Dixo que sabía adestrar cans, que el podía. Xa está, Fran, despedido. Ei, Ana, non podes despedirme. Temos un contrato verbal e iso ten valor legal, Déixate de lerias. Lucía é amiga miña e non quero ter problemas con ela. Ai, sí. Pois isto non fixo máis que empezar. Quero esta casa. E xa sabedes que eu sempre consigo o que quero.
Como somos tan amigas, vai falar con Diego se non queres que conte que cando estás soa andas espida pola casa. Así que cando estás soa na túa casa, vaya, prácticamente ex casa, andas espida, picarona. Son a mellor amiga da túa moza. Vivíamos xuntas. E as mulleres contámonolo todo. E cando digo todo, quero dicir todo. Si che contou iso de... Pásanos a todos os tíos algunha vez, É completamente normal. Vou. Mira, por favor. Un momentino. O café, Sebas. Grazas, Raúl. Hola. Raúl, posme aí un café con xeve dobre de azúcar. E a ti que che pasa? Estou acabado. Cando miña nai saiba que Lucía ten que deixar o piso, volvo para a vila. Regreso a Elm Street. Mira, Sebas, non te podes render ás primeiras de cambio. Estas cousas hai nas que coller polos cornos. Teste que enfrontar a tua nai. A ver, imagina que eu son tua nai. Dime o que levas anos querendo dicirlle. Mamá, recorda a roupa interior que lle desapareceu a veciña de enfronte hai uns anos? Fun eu. Vale, moi ben. Pero que tal se me contas o que lle queres dicir para que deixe de... o da castración? Fran! A ver, veña. Mamá. Mamá, xa está ben de que me trates como se fose parvo. Teño 25 anos e quero vivir a miña vida. Necesito vivir lonxe de ti porque xa me tes farto, mamá. Que tal o fixo, Fran? Ben. Moi ben. Que? Sí que estás farto de min. Pois nada, adeus. Aquí quedas. Moi ben. Pedro, vámonos, que polo visto Sebastián está farto de min. Non quixen dicir iso. De feito, Lucía, xa non ten cartos para pagar o piso. Eu teña que volver para a vila contigo, mamá. Non me chaves mamá, ti xa non é o meu fillo. Vamos, Pedro, ti e máis eu volvemos para casa. E punto redondo. Ves como non era tan difícil? Xa está. Libracheste deles. Hola, Diego. Gustaríame falar contigo sobre o asunto ese do can de Ana. A ver, Lucía, que xa te vexo vir. Intenta imaginar a Ana cun can. Recorda o hámster que lle regalei hai 2 anos. Sí, ese que morreu porque Ana meteu na lavadora. Xa por iso. É que non comprendo por que Ana se emperrou agora niso de ter un can. Tanta leria con ter compañía, cuidar de alguén, sentirse necesitada. Xesús, pero que parvos son, como non me dei de conta antes. De que? O outro día, cando Ana viu o bebé de Erlinda, díxolle que lle encantaban os nenos. E que? O que lle pasa a Ana é que quere ter un fillo. A min non me falou máis que dun can, Non eu coñezo a ben. Ana sempre lle dá 1000 voltas ás cousas, é moi sutil. No fondo ela quere ter un fillo, pero non se atreve a propoñermo, e propón meter un can para porme a prova. Sempre tan sutil. Sutil?
Falamos da Ana que metou o hámster na lavadora? Home, eu... Porque lle dixer a Arlinda que lle gustan os nenos non ten por que querer dicir que queira ter... Ai, carallo. Quero un fillo. Hola. Que? Falaches con el. Como foi? Foi... sorprendente. Entón está todo amañado. Voime deixar ter un can. Mais ou menos. Moitísimas grazas, tío. Non sei como che vou agradecer. E tanto fillo. É que sempre quixen ter un afillado. Fillos. Quita, que dan moito traballo. E logo iso que lle dixeches a Erlinda de que che gustan os nenos? Muller, é unha clienta, hai que dicir o que quero ir. Regalarlle os oídos con pequenas mentiras. É cuestión de afacerse. Mira, o que aprendes a mentir na cama, podes mentir a calquera. Como? Explico cho. Finxir un orgasmo na cama é facilísimo, sabes como? Mira, caldo e a cuchega. Para, que pareceme que me vas dar máis información da que necesito. Cando dixen como, quería dicir, é verdade que non che gustan os nenos? Muller, son moi riquiños sempre que sexen os nenos dos outros. Agora mesmo vou chamar a tenda para que me garden un canciño que vin outro día. É un can deses que teñen a cara toda engurrada, xa sabes. Deses que son como a cela, pero en can. É a ti que che pasa? Mais baldosas, sucias. Meus pais marcharon para a vila. E logo non debías andar por aí celebrando. Miña nai ódiame. Dixo, xa non é o meu fillo. Que vou facer, Lu? Convertín a miña vida en Falcon Crest. Ai, Lu. xa. Hola. Que? Xa conseguiches traballo? Sigo estudando as ofertas. E ti? Sí, tamén estou estudando un par de ofertas. Rapaces, últimamente estou me dando de conta de que non me viría mal algo de axuda aquí. Non sabedes de alguén que queira traballar de camareiro? Ei, Raúl, eu estou buscando traballo. Hoxe é o teu día de sorte, Raúl. Eu son o teu home. Tes experiencia? Experiencia en bares. Raúl, eu son un bar con patas. Teño toda a experiencia que ti necesitas. Sí, Raúl. Experiencia en billares, en partidas de cartas. No xoguiño ese de Aves a Topaloás. Unha experiencia xenial en bares. Pero Raúl está falando de traballar. Ti sabe lo que significa esa palabra? Raúl, ti que eres contrapalleiro así traballe no teu bar? Pois... Mira, o que ti precisas é alguén que poida contribuir con algo de psicoloxía no traballo. Alguén como a min. Só tes aprobados 3 cursos de psicología. É insuficiente para un bar. Abonda. Probareivos os dous. Nada de consumir mentre se traballa. Nada de ligar cos clientes. E tampouco se poden organizar timbas. Raúl. O que mellor o faga, queda co posto. Cando teña o traballo e poida lugar a casa, terás que liscar, porque non me importa en absoluto o que sexa de ti. Cando empezamos? Hola. ¿Quieres tomar algo? Sabías? Ana quere ter un fillo. Vaya, imos ter un fillo. Esa decisión é moi importante. Xo teño todo preparado, pero creo que lle botes unha ollada ao meu plan. Diego, necesitas un plan para iso. Todo necesita un plan, Raúl. E moito máis isto. Vai ser o meu primoxénito, Diego Júnior II de Vigo. Como nome de remolcador está ben, pero para un neno... En fin, mira, preparei unha sorpresa a Ana. Fixen un calendario en Excel. Ollo, a doble cor, en 8 columnas,
Atención, cos ciclos de fertilidade de Ana. E descubrín que esta noite ás 12 é o momento de máxima fertilidade. Esa é a túa sorpresa pro día en que ides concebir o voso fillo. Vais regalar a Ana un documento en Excel co seu ciclo de fertilidade. E a hora idónea na que ti e máis ela... Esqueceo. A ver, imagina. Ela chega a casa e que encontra? Pois un elaboradísimo... No. Candeas. Pouca luz. A cea que ti lle preparaches. Vale, a cea que ti descongelaches. Pero ten que haber algo romántico. Romántico? Sí, señor, iso soa ben. E aínda máis. Cando nazo neno, poremos o teu nome. Raúl. Ese nena... A escola vai se lle facer moi dura. Adeus. Raúl, 2 con leite para esa mesa. Un zume de laranxa. Que? Como levas? Ben, moi ben. Ves a rapaza daquela mesa? €1 de propina. ¡Ah! €1. Ves a rapaz desa mesa? 5 euros de propina. Esqueza da cita desta noite. Eu teño moza. Hola. Sebas, teño boas noticias. Vou ter traballo e vou poder pagar a miña parte do piso. E ti vas poder quedar. Que che pasa? Segues triste por la marcha de tua nai? Pois xa lle pasará, home. Nunca lle pasará. Punto redondo. Non aguanto estar enfadado con ela. Non me quere nin falar, Lu, nin falar. Complexo de Edipo. O que? Edipo era un personaxe grego que se enamorou da súa nai. Iso é o que che pasa a ti con Maruxa. Falei con ela por teléfono. Eu choraba. Dicíalle que quería ir a ver, abrazala. Ela insultábame. Foi como un episodio de Marco, pero en versión gore. A ver, Sebas, ti querías que tua nai deixara de controlarte e agora odiate, non? Perfecto. Ías por un full, e se un póker, libracheste dela. E con sorte non a volves ver na vida. Conseguíchelo. Conseguín non volver ver a miña nai. Ai, pero que fixen? Os nenos in vitro portanse mellor coa probeta que eu con miña nai. Necesito que me perdoe, Lu. Necesito que me perdoe. Este rapaz non ten remedio. Edipo. Ai! Diego, non quedáramos en que ias ti pagar a factura da luz? Adiante. Que pasou? Tocouche a lotería? A lotería é vivir contigo. Diego, estásme asustando. Non colleré la bolsiña con camomila que gardo no caixón. Ana, a niña. Despois de falar con Lucía, estiven pensando moito no que me pedías. Estou de acordo. Terémolo. Sí? De verdade? Que ben. Chamarémoslle Sultán. Sultán. Home, eu pensara en Raúl, pero tes razón, Sultán. É un nome que impón. Así ninguén se atreverá a meterse con el na escola. A escola? Pero a que imos mandar a escola? Con que saiba estar quieto, sentar e non facer as súas necesidades en calquera sitio, conforme. Non che parece pouca preparación para hoxe en día? De sobra. E as necesidades xa me encargo eu de que as faga no parque cando saque pasear. Non lle vas deixar usar o baño? O baño, ti estás tolo. Non se vai a chegar o baño máis que para bañalo cada 15 días. Cada 15 días?
Ana, parece mentira. A hixiene persoal é importantísima. Xa verás como en menos de nada xa nos trae o xornal da rúa. Polo menos prométeme que non o vas a chegar á lavadora. Ti va indo pra cama, que eu vou poñelo diafragma. Pois se ainda así conseguimos ter un fillo, imos ter que chamar MacGyver. Fillo? Quen falou de fillos? Eu quero ter un can. Un can? Pero a ver, o do can era unha sutileza, non? Como unha sutileza? Que o que ti queres é ter un fillo, non? Hola. Hola, Fran. ¿Qué? ¿Cómo vai esa reconciliación con tu nai? Ben. Gracias. Os calcetins deixochos no caixón de arriba. Vale, mamá. Pedinlle perdón, falamos, fomos sinceros e xa está, reconciliados. Déxame quedar a vivir aquí e vólveme querer, Fran, vólveme querer. Iso está moi ben, pero que carallo fan no piso? Van botar uns días aquí para comprobar que estudo e que non me drogo. E ollo, que non te vexa eu con ese veciño degenerado. Non, mamá, non. Estou desfeita. E aínda nos quedan 3 horas de quenda. Quero me dar unha ducha antes de probar. Lulu, creo que debías saber que... Non, Sebas, por favor, non quero máis problemas, vale? Lulu, aí. Tío Pedro, que faste aquí? Que é ese escándalo? E a Maruxa? Que? Quero dicir... tíos, vos non estabades na vila? Pois xa ves que non. Durante un par de días quedamos aquí con o noso fillo para impoñer un pouco de orde. E iso tamén vai por ti, sobrinha. Van botar un par de días aquí. Poida que 3. Vou facer unhas fotocopias. Ai, pirata, que ben sabes como perderme. Veña, vamos para dentro. Ladrón. Meus tíos, aquí que pesadelo. Sí, a ver onde me meto eu. Pero, en fin, non van a ser máis de 2 ou 3 días. Tampouco é para tanto. Pedro, Pedriño. Ai, pirata. Nunca pensei que diría isto. Pero eu quero marchar para traballar. Alguén me pode dicir por que os clientes daquela mesa non queren cosa tenda? Poida que alguén lles dixera que estabas enferma de algo contagioso. Moi ben, rapaces. Chegou a hora da verdade. Antes de nada, gustaríame dicirvos que foi un placer traballar con vos. E que a decisión foi moi difícil. O prazer foi meu. En serio, Raúl. Aprendín moitísimo do trato coa xente. E todo grazas a ti. E fuches un xefe comprensivo e didáctico. Raúl, tes algo que che baixa polo lombo teu cu? Ai, non, é a lingua de Lucía. Rapaces, por favor. Decidín darlle o traballo no Boulevard. E, polo tanto, pode pagar o piso a Fran. Sí. Que? A Fran? Non, Raúl, non pode ser. Pido un reconto. Lucía, o único que vota son eu. Pero se che serve de algo, quedaches de segunda. Claro. Se eu non estivera, ti sería a primeira. A ver, non pode ser, Que ti non traballaches na túa vida. E eu traballei de azafata. E traballei de... Admíteo. A responsable eficiente Lucía perde ante o... Como me chamaches? Tropalleiro de Fran. Pois moi ben. Pois como que irades. Pois... Merda! Pois... Sabe o que che digo? Que o que me dixo Maite... Sí, pásalles a todos. A todos. Pero a ninguén lle pasa tantas e tantas veces como a ti. Seguro que a vos tamén vos pasa. E a vos. A todos.
É normal, non? Hola. Home, Sebas, tomas unha copa comigo para celebrar que xa teño choio? Non, grazas, Fran, pero non bebo en 3 semanas. Veña, unha copa. Non, mañá teño clase cedo, ainda teño que repasar estes apuntamentos. Veña, que che pode pasar? Unha copiña, saímos por aí que hai sitios onde me fían. No, Fran, no, Fran. Vale. Veña, a queima da cidade. Bos días. Boas. Que? Estudaches moito? Non. Quero dicir, sí. Botei toda a noite estudando. Anatomía feminina. Non sabe lo difícil que é, mamá. Sebastián, quero a verdade. Saí con Fran. Sabes o que estaba en calzóns no piso. Xa, o toxicómano nudista. Estiveches con el. Sigue. Pois eu. É dicir, 2. Bebín, emborrachei, teño unha melopea de carallos. Non levas nin 24 horas na cidade e xa te emborrachaches e me faltaches ao respeto. E que vas facer cando leves unha semana? Poñer un pendente, facer unha tatuaxe, ir a Gran Hermano? Baixo a por un gin tonic. Este vai ser un día deses. Ti quieto aí. Ai, mamá, deixa de berrar, carallo xa, E por riba empeza a falar mal. Así que teño que deixar de berrar. Pois voucho dicir moi baixiño, pero moi clariño. Sebastián, volves pra vila con nós. É punto redondo. Vamos, Pedro. Hola. Es un rastreiro, un desgrazado, un egoísta, un aproveitado. Xa vexo que estás enfadada, Oi, Lu. Mira, poderíamos buscar o xeito de amañar as cousas se non tiveras tan mal perder. Eu mal perder. Porque ti te lo traballo que me correspondía a min. E porque teño que volver para casa dos meus pais e ti quedas co que era meu piso. Por iso eu teño mal perder. Sí. Pois moi ben. Pois sí, teño mal perder. É unha cousa que quero que quede clara, Eso que che dixo Maite, que me pasaba tantas veces. Só unha. Pode que 2. Ja. Bueno, tal vez 3. Ti non deixes que isto te afecte, é unha cousa, Lu. Xa falei coa caseira para poñer o aluguer ao meu nome. Ja. Que? Boa resaca, Non me deben emborrachar. Pola mañá vive un inferno, Fran. Xa, o clásico inferno da mañá seguinte. Espertas e non sabes onde estás, nen como se chama a rapaza. Era a miña nai que estaba aí. Que? Tua nai? Sí. Rapaz, ti tes un problema moi serio, Sí. E di po teu lado é un teletubi. Que tal a noite? Xa encargaste o neno? Despois de cear, Ana marchou para a cama e eu quedei no sofá. Resulta que Ana non quería un fillo, quería un can. Ti buscabas un fillo e ela buscaba un can. Tedes un grave problema de comunicación de parella.
É curioso. Non tiña pensado ter fillos, pero estes días estivenlle dando voltas. E pensei, igual é o momento, non? Xa non somos dous cativos. Aínda que non o pareza, temos os nosos anos. E pensei, igual nos pasa o sol pola porta. Sabes, hai tempo vin certa reportaxe sobre un can. Un que lle salvou a vida aos donos. Por que? Que fixo? Os donos estreláronse nunha illa deserta e mataron o can para comelo. Dá que pensar, E marchas para a vila sen opoñer resistencia? Non, vou chamar os geos. A ti que che parece? A ver, temos entre mans un problema de moito carallo. E esa é a miña especialidade. Ti queres que ela che deixe quedar, non? Sí, eu quero que me deixe en paz. Pero que me siga querendo, Fran. Vale, esquizoide, vale. Queres que fale con tu nai? A min dánseme ben as nais, Esquece isto último. Ni te acheques a ela, O único que faría sería empeorar as cousas. Mira, se falo con ela, seguro que a convenzo de que che deixe quedar. Confía en Fran. Díxenlle que me levaches ti de borracheira. Pero como se che ocorre decirlle iso? Tes que coidar ese exceso de sinceridade, A sinceridade é mala. Agora tua nai quererame matar. Pedro, vai quentando o coche. Escapa, Fran, escapa agora que estás a tempo, Fran. Ti, cada vez que apareces hai problemas. Mira, desvergonzado, aparte do meu fillo. Vamos, Sebastián, colle as maletas. Mire, señora, ademais do veciño naturista de arriba, son amigo de Sebas. E voulle dicir o que debería de facer co seu fillo. Ti vasme dicir o que teño que facer. Pois sí, porque xa está ben de que todo o mundo lle dé a razón así sen máis. Debería de saber que o seu fillo quere máis que nada neste mundo, e que está disposto a volver á vila por vostede. Pero en realidade el quere quedar. E máis, necesita quedar. A cidade completará a súa educación. Que máis che dixo Sebastián sobre iso de que me quere máis que nada? Pois que grazas a vostede se sinte preparado para vivir na cidade, que o educou de maravilla, que sempre que a necesita pode chamar por vostede e está aí, e que ninguén limpa as xuntas das baldosas tan ben como a vostede. Xa tes todo. Ven aquí, Sebastián. Sabes que eu te quero máis que nada neste mundo. Sí, mamá. E sabes que todo o que fixen por ti foi polo teu ben. Sí, mamá. Moi ben. Pois penso que o mellor para ti é que quedes aquí. Moi ben, mamá. Que quede aquí? Sí. Pero estás ben, mamá? Sí. Ay, non tomarías outra vez as pastillas da avoa, Estou perfectamente. E se o que realmente queres é quedar, pois veña, quedas. A tua felicidade é o máis importante para min. Pero vasme odiar. Non, neniño, vou te seguir querendo. Pero ollo, Sebastián, que non te vexa eu que andas con xente que se move na cocaína e que bebe xaxís, oiches? Porque volves para a vida inmediatamente. Non, tranquila, mamá. E grazas. Grazas, mamá, grazas. Ai, se ao final facedes comigo o que queredes. Son unha branda. Imos, teño o coche en doble fila. Adeus, papá. Como que adeus? Ti tamén ves, non? Non, o neno queda. Sí. E por certo, non vos esquezades de mandarme algúns cartiños. Xa sabedes, para pagar a miña parte do aluguer, para os meus gastos. Para o lugar, sí, pero para os teus gastos, neniño, xa te veixo buscando un traballo como fixa a tua cormá. Se queres vivir pola tua conta, aprende a gañar a vida. Esta mocidade de agora pensa que todo o monte é orgasmo. Vamos, Pedro. Convencíchela. Podería falar con ela para que me deixe. Pedro! Adeus, papá. Adeus, fillo. Que? Solucionado, non? Sí. Libracheste deles? Libreime dela, Fran. Grazas, moitas grazas. O mellor que hai para limpar as xuntas. Sí.
Libreime dela. E agora que, Fran? Que vou facer? Eu seguela... Non sei, Fran. Que non sabes? A divertirse, meu. Se non terás que ver a tua nai a todas horas, todos os días. Acabouse. Sí. Acabouse. Mamá. Como vou vivir se non te teño a miña beira? Como vou vivir se me falta a tua calor? Non vai ser doado con todo o que estou perdendo. Non estás o mellor da miña vida e non estás. Por fin chegaches. Levo todo o día agardándote para falar contigo. Oxalá os meus clientes dixeran o mesmo. Diego, eu só quería comprar un can, pero quedei un pouco preocupada porque pareceume que a idea de ter un fillo che gustaba. Muller, non sei. Estiveno pensando e... Sí, xa temos os nosos anos. Non sei, sí, pasoume pola cabeza. Moi ben. Fillos ou non fillos? Velaí a cuestión. Sí, ímola abordar como é debido. Unha lista de pros e contras de ter fillos. Empecemos polos contras. Contras. 1. Haberá que facer reformas. Será algo caro, así que adeus a ese equipo de home cinema que querías. 2. Darlle as tomas de biberón cada 3 horas, día e noite. Sí, vale, van 2 contras. Agora os pros. Espera 3. Temos que facer contas para pagar os estudos. Adeus aos nosos aforros para as vacacións. Mira, Ana, estas cousas hai nas que pensar moi ben. Así que imos ir con calma. Tampouco somos tan vellos. Podemos esperar 2 aniños, non sei, ou 3. Ademais, incluso non estaba mal facer primeiro un estudo sobre o teu ciclo de fertilidade. Iso leva tempo. Ollo que o hai que facer en Excel, eh? Así que con calma, eh? Con calma. Iso sí, polo de agora nada de fillos, pero tampouco cans. Hola, mamá. Que non podo pagar o piso. No, así que volvo para casa con vos. Non, pero estou ben, eh? Sí, xa sei. Xa sei que era o piso perfecto. Xa o tiña decorado e todo. Que lle imos facer, mamá? De verdade que estou ben. Ti tranquila, que non pasa nada, que volvo para casa con vos e xa está. ¿Quieres tomar algo? Lucía, ¿hay algo que...? Hola. Que? Deberías de estar contenta, non? Ainda non lle dixeches? Estaba a punto de facelo, pero optou por non falarme. Lucía, Fran rexeitou o traballo, é teu. Rexeitache o traballo? Sí. Non se me daba demasiado ben traballar de camareiro. Bueno, en xeral non se me dá ben traballar. Ves? Xa sabía eu. Que me dis? Facemos o contrato? Pois non sei, Raúl, porque como tiña entendido que ti non me considerabas suficientemente apta para traballar aquí, pois andeime movendo e
E teño outras ofertas. Chamarei a filla dun amigo meu que necesitaba traballo. Claro que acepto, claro. Listo. Carambola 3 bandas. Ti xa tes camareira, Lucía xa ten piso e traballo, e eu xa teño ganas de tomar un café. Mamá, que non volvo para casa, que xa teño traballo. Sí, xa che contarei. Vale, bicos. Lucía, dicía que si me pos un café. Un café. Como lle poñas algo, estás despedida. 30 euros. Debe 30 euros. Hola. Hola, Fran. Que? Que fas? Busco traballo. Teño que pagar os meus gastos. Moi ben, sí, señor. E Lucía? Duchándose. Díxome que recollese as cousas e que liscases. Ei, non podes deixar que a tua curma me bote así, colega. Conseguín que teus pais se deixaran quedar aquí. Debesme unha. Non, se por mí non hai problema, pero é cousa de Lucía. Erro. Ti pagas parte do piso, non? Pois entón podesme deixar quedar no teu cuarto. Que fas ti aquí? Sebas déxame quedar no seu cuarto. Como é a súa parte do piso, ou non, Lucy? Sí, claro. O seu cuarto é seu, aí non me podo meter. Pero no resto do piso sí me podo meter. E a ti non te quero nin ver por aquí. Vas ter que botar todo o día no cuarto de Sebas. De feito, terás que entrar e sair pola ventá para non te cruzares comigo. Non pretenderás que gate ata un cuarto piso. É imposible. Ai, tes razón, é imposible. Non ves, non podes quedar. Adeus. Non te preocupes. Estaba previsto. Plan B en 5, 4, 3, 2, 1... ¿Sí? Hola, Maite. Que tal por Inglaterra? Moitos ingleses? Sí, é o malo que ten. Sí, está aquí. Paso, cho. Hola, Maite. Como estás, pequerrecha? Eu bastante mal. É que non sei onde vou vivir. Debaixo de algunha ponte, supoño, envolto en cartóns e abrazado en tetrabric de Don Simón. É que Lucía non me quere deixar quedar. Sebas sí. Sebas quere que quede. Pero Lucía... Sí. Quere falar contigo? Sí. Non, Maite, pero é que... Vale. Pero fago por ti, Bicos. Ai, podes quedar enredante. Ves, Lucy, se no fondo ti és unha boa tía. E igual eu non podo axudar co aluguer, pero podo axudar coas tarefas da casa. Ah, sí? Pois empeza fregando. O que? O que? Isto? Sí. Que carallo fas? É que son tan torpe coas mans que... Mira, larga daqui, Senta e non toques nada. Conseguíchelo, Fran? Non toques nada, Que, unha partidiña de póker para matar o tempo, Vale. Sí, apostamos algo para facelo así un poquinho máis interesante. 30 euros, por exemplo, sí? Va. Paréceme que non fixen as presentacións debidas. Sebas, este é Fran. Ese tan torpe coas mans. Mira ti que levaba o tempo buscando ese as e non sabía onde estaba, A cea estará dentro de 20 minutos. E mañá cociña outro, Estadesme escoitando? A ver a que endas. Eu xa teño bastante cobar. Fran. Que?
Por que dixache o traballo? O de camareiro? Pois porque tiña moito que estudar. Ah, pero ti estudas? Oficialmente sí, pero non teño nin idea onde está a facultade. E ti? Eu medicina, pero non cambies de tema. Vale, pois deixei o traballo porque... Porque para que quero traballar, Xa sabes, para pagar os teus gastos, para gañar a vida. Gañar a vida? A ver, Sebas, traballar é perder a vida. Pero conste que vos estou facendo un favor a xente como a ti e como a Lucía. Se eu non traballo, hai máis postos libres. É o que se chama unha postura ética. É unha postura social. Ah. Pois a min pareceme que dixache o traballo do bar para que Lucía non se desgustase. Por non vela triste. Sí. Hola, mamá. Onde vou estar se estás chamando aquí? Claro que te quero, mamá. Claro que non me vou esquecer de ti. Con quen estou? Estou con Fran. Pero ese non está nunca na súa casa. Mira, tanto ten. Algo importante, Sebastián. Non compres discos de Michael Jackson. Oiches? Pedro, que estou falando con... Cariño, teñote que deixar que este... ladrón. A ver, tío, tes que aprender a mentir. A ver, eu fago constantemente, é cuestión de práctica. Mira, vamos a empezar con algo que che sexa doado. A túa película favorita, por exemplo. Mínteme. Cal é a túa película favorita? Apocalipse. A poca. Marisol rumbo a Río. Que? De toda a historia do cine, Marisol rumbo a Río. Sempre foi a favorita de miña nai, Fran. Que pasa? Porque agora resulta que... Os cans manteñen o equilibrio espiritual. ¿Cando empezamos? Moi simpático o teu numerista.